Moito quería eu os animais. No curro pasaba unha gran parte do meu tempo ollando para as galiñas. Víaas escarabellar na terra en busca de vermes e miñocas. Botáballes o millo. Recollía os ovos que anunciaban co seu alporizado cacarexar. Cada ave tiña un nome posto por min, e eran tan estreitas as relacións entre min e eles que nos comunicabamos co pensamento. A casa tiña unha horta na que eu pasaba o día escoitando o merlo que asubiaba na cerdeira, vixiando os niños das formigas e das avespas, collendo saltóns e xoaniñas ou mirando o que facían os coellos e as galiñas. Dende había anos, alí pasábamos o verán. Pola azotea daba eu voltas no meu triciclo, e así transcorría a miña vida de cazador de grilos e miñocas.